Manchester é unha cidade do norte de Inglaterra moi coñecida pola súa tradición musical, tamén pola súa vida universitaria, pero sobre todo polo Manchester United, un dos equipos de fútbol con máis seguidores en todo o mundo. É unha urbe moi ben comunicada, todo un referente a nivel comercial nas Illas Británicas. Hoxe, galegos no mundo, viñemos a esta cidade chea de vida. Benvidos a Manchester. ¡Tachán! Chegamos a Tasca. Se queredes, podemos pasar dentro. Pasade que estoy traballando. Bueno, esta es Emma, esta es Javi. Sei hola. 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 Vamos a ver, é que se aquí non hai churrascarías, pois hai que apañarse con algo, hai que buscar algo que se aparezca. No inverno aquí é habitual, coa neve e co xeo, ver a rapazas sin medias, sin chaqueta, é algo normal. Pois a empanada é de pan de millo. As ovas son de lata. Aquí o fútbol vívese con moita intensidade, é unha religión. Cando xogan o Manchester e o City, calles vacías, bares cheos. Celta Deportivo. Exactamente, Celta Deportivo. Lorena viña para unhas semanas, pero Manchester atrapouna e xa leva 6 meses. Traballa con nenos pequenos e no tempo libre escribe a súa primeira novela. Hola, Lorena. Hola, benvidos a Manchester. Eu chamame Lorena, veño dun pueblo que se chama Medeiros, en Ourense. Son psicóloga, traballo aquí con nenos e levo 6 meses. Onde estamos, Lorena? Estamos no centro de Manchester, vou vos amosar un dos meus lugares favoritos, que é a John Reynolds Library, que é alucinante, xa veredes. Pois agora vou vos amosar un dos espacios máis espectaculares da biblioteca. Camiño á sala de lectura. Vedes os teitos que son espectaculares, son do ano 1900, arte neogótico. Bueno, esta é a escaleira que nos leva á sala de lecturas. Vedes a bóveda, que é realmente preciosa e todo luz natural. Aquí sempre hai xente falando, turistas, pero nunca molesta o ruido porque se perde no espacio. E sempre foi unha biblioteca? Sí, sempre foi unha biblioteca, está igual que no 1900. Bueno, esta é a sala de lectura, como vedes é espectacular. Os teitos, as vidreiras, é increíble. Esa que me... Esta é Enriqueta, é a muller de John Reynolds, que está no fondo. Cando morreu John Reynolds, Enriqueta fixo este mausoleo no seu honor. Tedes a vidreira esta, que é moi gótica. En el están representados, bueno, pois, pensadores, filósofos, músicos, está Platón, Aristóteles, Beethoven. E igual que en cada unha das estatuas que hai recorrendo toda a sala de lecturas, son personaxes importantes. É unha das curiosidades que ten este lugar é que xa no 1900 tiña a luz eléctrica. Xerábase no mesmo sitio e iluminaba todo. Despois no 1950 fixo a instalación como está hoxe. E tives moito aquí? Sí, todos os mércores paso aquí. É unha maravilla poder escribir aquí. Como escribir? Sí, bueno, eu aquí en realidade son psicóloga, traballo con nenos, pero todos os mércores cando libro veño sentome aquí a escribir, que é un espacio increíble. Por exemplo, aquí podes acceder a todos os libros, os orixinais, podes manipulalos, por exemplo, textos de Aristóteles, Shakespeare, todo o que ti queiras. Viña para pasar un mes ou quizás un par de semanas e levo dicindo que me volvo, pero hai algo en Manchester que me atrapa e non me deixa marchar. Inspírate tamén? Sí. Inspira máis xente, as historias que contan, o lugar, é un paraíso. Para a xente que lle gusta a arte e a cultura é un paraíso. Este outro dos emblemas de Manchester é a catedral. Aquí é moi gracioso vir os fin de semana porque salen as mulleres todas cos tocados, fan picnic no xardín, é moi curioso de ver. Moi curioso, sí, pero moi religioso non sei, Eles son principalmente protestantes, pero non sei se van moito a iglesia, o que si teñen pasión é por a reina.
Por qué? Fai 2 semanas foi o Día da Reina e iban con bandeiras, con vestidos coa cara da reina, con pins. Os nenos escriben postales, pondo I love the Queen, é unha loucura para eles, é unha pasión. Que casas tan bonitas. Sí, esta é unha das miñas zonas favoritas tamén. Está no centro de Manchester, detrás da catedral. O que vedes aquí son típicas casas inglesas. Pódese ver moitas destas en pueblos cercanos como Chester. Aquí a verdad que non temos moitas. Este de aquí é a zona comercial do centro de Manchester. Eu cheguei en principio un pouco a aventura para aprender inglés, para comenzar a escribir e ter unha nova experiencia. E dai, pois, surgiron máis oportunidades e agora traballo aquí. De que? Pois traballo con nenos, con 30 e pico nenos ingleses. Carai. Sí. Por exemplo, como son de diferentes? Por exemplo, eles aquí non son tan afectivos, non dan tantos bicos, tantos abrazos, e agora chegan e mandan bicos, dan abrazos, bueno, a verdade que foi unha boa experiencia. Bueno, e agora quizás son as 12, en Inglaterra son hora de comer o lunch, así que vamos a comer algo moi típico inglés. Hello. Baked potato with cheese, please. Que pediches? Baked potato. É como unha patata asada e por riba leva como queixo, bueno, pode levar curry ou pode levar o que ti queiras, con mantequilla. Todo leva mantequilla aquí. E que pasa, que aquí non se para para comer sentado nun restaurante? No. A mediodía o lunch faise media hora. A xente habitualmente come mientras está traballando. Abren a pataca e leva aí todo. Queixo, mantequilla e, bueno, do máis light que te podes encontrar a mediodía. Inglaterra ten, sobre todo, o que comen é comida rápida, fast food. Bueno, o que máis me impresiona de todo, eu traballo con nenos e a súa alimentación non é nin por asomo parecida a nosa. Porque non come froita? No, ahora mismo estou intentando. Eles empezan a comer froita porque me ven a min comer froita, pero non é algo habitual. Eles comen barritas de chocolate, comen patatas fritas, fast food. De feito, Inglaterra ten un gran problema de obesidade infantil. Aproveite. Gracias. E onde imos? Ahora vamos a enseñar o teatro, que é isto de aquí. Hoxe é unha lástima que meu amigo non está. Teño un amigo que é actor e traballa en Broadway, pero ahora está actuando en Londres. Bueno, o teatro chamase Royal Exchange Theatre. Ten ese nome porque foi construído fai 300 anos para ser un centro de intercambio de mercadorías de gran importancia a nivel mundial. Pero na Segunda Guerra Mundial foi destruído completamente e volveuse a reconstruir posteriormente como teatro. Aquí pode custar en torno a uns 90 euros unha función, así coñecida como Rei León, Fantasma da Ópera, pero eu non suelo pagar porque veño enchufada polo meu amigo. Como vedes, o estilo é colonial, é enorme. Vedes ali no alto que se conservan uns restos de cando foi unha bolsa de intercambio de mercadorías. Bueno, vedes as bóvedas que permite entrar luz natural. E isto de aquí, esta estrutura rara, é o teatro en sí, onde se desarrollan as funcións dentro. Pois agora deixo-vos, voume cambiar e vémonos despois a noite. Vou-vos amosar unha das zonas de marcha de Manchester. Welcome to Manchester. Boas noites. Boas noites. Listos para bailar? Listos. Ademais, hai moita música. Que zona é esta? Esta é Canal Street, é unha das zonas máis cosmopolitas de Manchester. É unha das múltiples zonas para sair de festa.
Bueno, é conocido como Gay Village porque hai moito ambiente gay, pero ven aquí xente de todo o mundo, é moi famosa. Aquí gravanse series de televisión, ven xente bastante famosa, é unha zona bastante interesante. Mira, unha cousa, aquí os rapaces, que tal se portan? Ves aquí para escapar deles? Sí, claro, cando salen aquí cas amigas é fácil, porque aquí non hai nada que temer, pero sí que son bastante lanzados. A frase, creo que Eso digo yo también. A frase máis famosa aquí é Call me baby. Que significa? Chámame, nena. Chámame, nena. Sí. Fixeronche moitas veces eso. É que están sempre, da igual que sea polo día, pola noite, é algo normal, e aquí nesta cidade non paran. Mira, ti vas guapísima, pero as rapazas aquí, eu non sei que fan, pero van diferentes, digamos. Sí, aquí, bueno, hai xente vestindo de todos os looks diferentes, pero gustalles moito levar o pelo de colores artificiais, moños, levan as oriñas das de Playboy, encantalles disfrazarse, non teñen frío. No inverno aquí é habitual, coa neve e co xeo, ver as rapazas sin medias, sin chaqueta, é algo normal. Agora vou vos presentar a outra parte de Manchester que me gusta, que son os meus amigos. Teño amigos de todas as nacionalidades diferentes, temos algo en común, que todos viñeron a esta cidade solos a buscar oportunidades laborales, coñecémonos e agora somos inseparables. A ver, vamos por partes. Vamos por partes. Él es Pedro, de Ciudad Real, español. Hola. Martín Deni, de Bulgaria. Hola. Gaby, de República Checa. Ahmed, el jeque, de Dubai. Esta é Katrina, é a miña mellor amiga aquí. Ela leva o personaje da miña novela, o mesmo nome. Bueno, e os teus plans é deixar a todos estes amigos para algún sitio ou quedar aquí? Si me dou despegado deles, o plan é ir a Brasil. Carai. Sí, espero empezar unha nova aventura ali. Pois que teñan moita sorte, nada máis. Gracias. Quería mandar un saludo ao meu pueblo, que é Medeiros, os meus amigos e a miña familia, que os boto moito de menos. Moita sorte, chao! Mario chegou a Manchester de rebote e ao mes atopou traballo nunha empresa de alugueiro de coches. Tamén fixo amigos pronto, así que de momento non ten idea de marchar desta cidade chea de vida e de cousas que facer. Hola, Mario! Hola, Mónica, benvidos a Manchester. Son Mario de Vigo, levo aquí 3 meses e traballo nun call center. E ti como chegas a esta cidade? Eu cheguei pois porque a miña moza estaba bailando aquí, acabei a carreira e dixen, bueno, aquí como en España está a cousiña un pouco difícil, pois vou buscar a vida no estranxeiro e por que non en Manchester. E atopáchela? Topeina, tuve sorte, na segunda semana xa levaba xa 3 entrevistas e na terceira colleronme. É unha empresa de alquiler de coches bastante importante. O sea, que cando un galego queira vir aquí a alugar un coche, que te chame. Un montón de galegos teño falado con eles xa, e dixenlles, así que hola galegos. Que rúa é esta chea de xente? Pois esta é a calle Market Street, é un dos centros neurálxicos da cidade. Por aquí pasan a todas horas e todos os días un montón de xente. O sea, da igual que sea domingo, que festivo. Eso sí, ata as 9 ou así da noite, que cando aquí é horario inglés de cear e non queda ninguén, xa. I'll keep breathing, stealing her. Beds are weaving over waters ending. One of us will die inside these arms. Eyes wide open, naked as we came. One will spread our ashes round the yard. E aquí nesta rúa topámonos coa tenda oficial do Manchester City, que é o campeón deste ano da Premier League. Pero agora imos a ir a visitar o estadio do outro equipo da cidade, que é o Manchester United. Imos alá. E aquí estamos no estadio do Manchester United, tamén coñecido como Teatro dos Soños. Como aficionado ao fútbol que son, foi unha das primeiras visitas que fixen ao Museo do Manchester.
E ti de que equipo és? Eu son do Celta de Vigo, claro. Por fin en primeira. Por fin en primeira, eso é. O deporte galego este ano está de noraboa. O Lugo ascendeu, tamén o Depor e o Celta, así que... E ti de quen és? Do Manchester City ou do Manchester United? Pois a verdade que me daría un pouco igual, pero tiro un pouco máis polo City, por aquilo de que está Silva aí, un español, campeón de Europa e do mundo. Non como os ingleses este ano. Exactamente, que non ganaron nada. Esos tres quen son? Pois son, por orden de posición, son Best, Lowe e Charlton. Bobby Charlton é bastante interesante porque é o máximo goleador da historia da Premier League. E ademais é o que bautizou o estadio como Teatro dos Soños. Puxeron o título de ser. Sería o Maradona, digamos, de la terra. O noso Mostoboi de Vigo. Esta xente toda que fará aquí? Pois nada, non aquí... hai liga xa. Xa vedes, isto está a reventar eso que non temos liga, pero... Aquí o fútbol vívese con moita intensidade, é unha religión. Cando xogan o Manchester e o City, calles vacías, bares cheos... Un Celta deportivo. Exactamente, un Celta deportivo. Galagos no mundo. Welcome to Old Trafford. Pois isto é un memorándum, ¿no? Das vítimas, dos xogadores que morreron nun tráxico accidente que houve de avión cando regresaban dun partido que foron a xogar a Múnich. Bueno, aí temos un reloxo que marca a hora exacta do desastre. Bobby Charlton ensalzou máis ainda a súa lenda porque sobreviviu a este tráxico accidente. Aquí no túnel do estadio podemos ver toda esta serie de recordos do tráxico accidente. Aquí, por exemplo, podemos ver en blanco e negro os 23 mortos, en cor os que sobreviviron, nos que se encontra Bobby Charlton. E despois aquí, por exemplo, máis adiante temos as noticias máis destacadas daquel suceso que marcou tanto a xente de aquí de Inglaterra. Despedímonos do Teatro dos Soños e vamos a visitar a zona de Salford Quays, que son aqueles rañaceos da zona da Lá. Aquí en Salford Quays topámonos co Museo da Guerra, que está nesta zona porque durante a Segunda Guerra Mundial foi fortemente bombardeada. Pois, por exemplo, do outro lado do canal topámonos con edificios de gran interés arquitectónico, como son o edificio da BBC, o The Laundry, este de aquí de fronte, está cheo de galerías, de arte, de teatros. Estes canais, pois, digamos, esta zona de Manchester hai dúas. Esta é, pois, a máis pintoresca porque está toda chea de edificios así modernos. É moi bonito. Bueno, ahora vou presentar os amiguetes en este edificio mítico. É moi curioso porque ao largo da súa historia foi movido 2 veces de sitio. Como movido? Sí, colleron íntegramente o edificio. A última vez foi co atentado do Ira no 96, que o trasladaron 300 metros da súa posición inicial. Welcome to Manchester and have a pint. Que tal, chicos? Pois aquí onde nos juntamos sempre todos os viernes para tomar unhas pintas. A ver, quen son? Pois son Nathan, Lidia e Ingrid. Miña moza. Ai, mira, a bailarina. A bailarina. Encantada. Bueno, vexo que tens moitos amigos aquí, non botarás moito de menos nada de Vigo, que? Home, a praia, os meus amigos da lá, a familia, botase de menos. Pero bueno, aquí temos unha pequena familia tamén. Mira, entón vas volver para lá pronto ou non? Non tan pronto como quixera, porque, bueno, un aniño ainda teño que quedar por aquí aprendendo inglés e tal, pero, bueno, tan pronto como sea posible volvemos para lá. Mal non estás. Exactamente. Veña, pues hasta logo, hasta sempre. Hasta logo. Clara Mackay levou o apelido do seu home, un escocés residente en Inglaterra. Os dous viven cos seus fillos a 30 minutos do barullo da cidade, nunha fermosa vila chamada Adlington. Hola. Hola, Clara. Benvidos a miña casa. Chámome Clara de Ourense, levo aquí 11 anos e son coidadora de nenos. Pasade que estou traballando. Aquí é moi típico en Inglaterra, é como unha guardería na casa. Bueno, esta é Emma, and esta é Hadi. Say hola. Hola. Hola.
Hola, como estás? Muy bien. Cantos tes? Pues ahora mismo teño 2. Solo podes tener un número de nenos por idades. Aquí está moi regulado todo. Hai que pasar unha inspección para ser childminder. Educación te viene a ver a casa, si está todo en regla. Tamén tens que tener unos estudios, prepararte. Ti que estudaches entón? La primeira vez que vine a Inglaterra empecé a traballar en unha gardería. Traballei aí 4 anos. Despois, pois, como había isto, empecé a pensar, pois non é mala idea, porque teño 2 fillos, entón podo traballar na casa e ao mesmo tempo cuidar aos meus fillos. E que tes aí a reina? Pois sí, porque como estamos de celebración dos 60 anos do xubileo da reina, pois aquí se celebra moito e os ingleses queren moito a súa reina, entonces tamén facemos un pouco aquí o que va pasando durante o ano. Un momento, that's very good. Elas tamén che contestan en... Pois sí, la verdad, we share, compartimos, Emma, share. Sí, la verdad que les gusta hablar en castellano, porque además Hadi me pregunta, what is this en Spanish? ¿Qué es esto en español? Y les hace gracia y lo cogen muy bien, muy rápido. Ok, adiós, Hadi. Adiós. Adiós. Bye, bye, bye. Bueno, y ahora me voy a cambiar e imos a casa de meus sogros. Veña, imos alá. Os meus sogros viven aquí e estas son as casas típicas desta zoa que se chaman cottage. E o cura vivía nesa casa onde viven os meus sogros e axudaba a xente pobre de dares de comer e que estiveran ben. Aí están meus sogros, e meu fillo Nico, que están tomando té, e esta hora é very British, a hora do té. Typical English. So this is, Monica, this is my sogra, Pat. Hi, Pat. Hi, pleased to meet you, Monica. Likewise. Mi sogro Alan. Hi, Alan. Hello, Monica. And this is uno de meus fillos, Nico. Hola, Nico, que tal? Tu nai se non sabe nin en que fala. No, perdona, Mónica, pero eu xa levo 11 anos aquí en Inglaterra, entre o castelán, inglés e o galego, me hago un pupurrí que xa non sei o que falo. Así que, pues nada, vamos a tomar o té. Esto es típico de aquí a la hora do té, que se chaman scones. Miña sogra los hace moi ricos, se le dá moi ben, es típico con crema. Mira, e os teus sogros foron a Galicia? Sí, viñeron a miña boda, les encantó, nos casamos en un pueblecito, en unha aldea de Ourense, a Peroxa, bueno, concretamente Graíces. Ademais, mi marido es escocés, entón un viño co kilt, que es el típica falda escocesa. Teño fotos, queredes velas? Sí, claro. Os enseño. Okay. Como podes ver aquí, co kilt. Ese, como se chama teu marido? Graham. E ti vas monísima tamén, Sí, bueno, un así, este Nico tiña 2 anos. Co kilt. Tamén. E nada por debaixo, esa é a tradición. Nada por debaixo. Está con Nico tamén. Mira que mono. Mira, que pensaron das bodas da Lar? Disfrutaron moito, todos alucinaron, porque unha boda inglesa, unha boda ali non ten nada que ver, especialmente as bodas en Galicia, que ellas tamén son diferentes de bodas en Madrid. Así que les encantó, lo pasaron. She asked me about the wedding, you enjoyed the wedding? It was wonderful. Sí. The wedding was wonderful. Yes, o meu avó e o seu pai fixéronse moi amigos. Aunque non podían hablar a mesma lingua, teñan unha botella de Rioja, entenderonse moi ben. E non tes unha foto del? Sí, teño unha foto aquí, por certo, de meu avó, Correi. Pois sí, porque meu avó, bueno, foi piloto, levou o rei de España cando o rei era príncipe a un vuelo a Xapón. E tamén hai unha historia de meu avó que decían que cando empezou a hacer lo de piloto e tal, iba por Graíces, pasaba en un avión, unha avioneta, e tiraba periódicos a la aldea, periódicos a la xente do povo. Que bonito. Sí, é coñecido por o aviador, e cando eu vou ali en verán, pois dicen, eres a neta do aviador.
Aquí hai unha foto de George, o meu outro fillo. Cantos anos teñen? Ten 6 e Nico ten 10. E mira, aquí hai unha foto do Kill, este señor do Kill, co clan Mackay, que é a familia do meu marido, os Mackay. Bueno, imos arriba ahora, que os vou enseñar as habitacións que ten. Esta é a Blue Bedroom, que é a habitación azul. E mira que bonita. Típica. Que inglesa, que inglesa. Total, además os ingleses son moi detallistas. E ten todo, mira, moi ben colocadiño, tendo igual os colores. Eu os vou enseñar o baño, que o baño hai que verlo, porque é de revista. Mira, que che parece? Paréceme que hai que ter moito tino de non tirar nada. Bueno, hai que tener cuidado, porque aquí os digo que é todo tan detallista que mírame, non me toques. Os vou a levar ahora ao xardín e os vou a enseñar mi rincón favorito. Pide comigo. Como non, a bandeira británica, unha horta. Aquí en este trociño está o que meu fillo Nico plantou, que son unos guisantes. Aquí as patacas. Este árbore de donde mi suegra fixo a mermelada. E aquí en este rinconciño é cando veño, cando teño morriña. Porque mira a paisaxe. Recórdame moito a Galicia, é precioso. Cas vaquiñas e o cabalo salí. E pasache moitas veces ter morriña? No, la verdade é que agora non. Ao principio sí é duro, porque ves noutro país e acostumbrarte e eso, pero agora la verdade que moi ben. Pois imos coñecer os motivos polos que viñeches a Inglaterra. É o meu marido que está no crique, así que imos alá. Mira, Mónica, vouche ensinar as vistas que hai desde aquí, que son unha pasada. A min isto pareceme Galicia. A que sí? É que se ve alá ao fondo. Mira, aquel é o país de Gales. Aí está de cerca. Sí, 2 horiñas no coche. E por ali está Liverpool. En Manchester? O Manchester está hacia elá. Pero bueno, mirade, é unha pasada, Xa chegamos ao cricket. Imos a ver que pasa por aí. Este é uns dos campos máis bonitos de xogar cricket en toda Inglaterra. Mira, aí está Graya, meu marido. Hola, Graya. Hola, que tal? Mira, te presento a Mónica Gray. Claro, Mónica. Encantada. Que falas español? Bueno, un pouco. Bueno, hablar un pouco. E ti estiveches moito en Galicia? Muchas veces. Me gusta Grecia. La comida es una pasada. Es una pasada. No tengo palabras. Chuletón. Chuletons. Buenísimo, enorme. Por eso casaches con unha galega? Por eso. Las chicas en Galicia son buenísimas. Gracias. Sí, de nada. Por la parte que me toca. Bueno, ¿cómo vos coñecestes? Pues la verdad que a nosa historia es un pouco anécdota, porque, bueno, la historia es que su hermana estudiaba en St. Andrews, en la Universidad de St. Andrews español, y se le tocó un año por el Erasmus en Santiago de Compostela, que allí conoció a mi hermano, y se hicieron amiguetes, novietes y eso. Y después, pues yo estaba haciendo en Santiago, había terminado para hacer azafata de vuelos, tenía que practicar mi inglés, bueno, entonces mi cuñada me invitó a venir aquí 3 meses de verano y así fue como conocí a Brian y ya nunca me fui. Y estamos aquí. Y aquí me quedé, ya ni azafata ni nada. Bueno, aquí quedámonos vendo cricket, así que voy a mandar un saludiño a meus amigos de Ourense, especialmente a Marcos y a Gisela, que os veré pronto, anyway. Chao. Adiós. Adiós, Mónica. Adeus, adeus. Sonsoles Alonso recoñece que o inglés nunca foi o seu, pero botoulle valor e decidiu meterse de cheo no país, no idioma e na cidade de Manchester, da que di que ten algo que non a deixa marchar. Hola, Sonsoles. Hola, galegos. Benvidos a Manchester.
Ola, chámome Sonsoles, son de Vigo, teño 24 anos, levo aquí 18 meses e son licenciada en Psicoloxía. Bueno, pois isto é unha zona maravillosa que descubrín un día. Estaba andando por aí polo medio da cidade e foi o único sitio así que encontrei máis relaxante, fora do tráfico e da xente do mogollón. Isto é o canal, atraviesa toda a cidade de Manchester. Bueno, o interesante aquí é que hai casas flotantes, son estes barcos. Sonsoles, e ti como chegas a Manchester? Fai 2 anos, remato a carreira de Psicoloxía, non era moi doado encontrar un traballo, así que, bueno, pois, pensei que aprender un idioma como inglés era moi importante. E meterme ali nunha academia, pois non. Ademais, no colexio sempre fun un desastre. O profesor se me ve, pode sabelo e confirmalo. Entón, nada, decidín lanzarme a aventura e vir aquí a outro país. Pero que estás nunha academia, entón? Sí, me apoio dunhas clases, que se queredes podemos ir ahora a velo. Bueno, pois chegamos á miña academia de inglés, veño aquí todos os días, 2 ou 3 horas a semana. How else can you make up for lost time? En que nivel estás ti? Estou en nivel intermediate, pero hoxe estamos repasando pre-intermediate. Bueno, pero xa estás en un nivel ben, non? Bueno, podería estar mellor, pero bueno, empecé desde nada, de non saber nada, ata nivel intermediate, espero, bueno, pues seguir avanzando pouco a pouco. Oín aquí un acento galego, pode ser? Sí, é a miña compañeira que de Lugo. Como te chamas? Lucía. De Lugo, de que parte? De Lugo, son de Lugo mismo, a miña familia é de Monterroso. Ah, mira, e que faz aquí en Manchester? Pois estudiando inglés, cheguei o domingo, estou aquí hasta, bueno, un mes. De momento gustache Manchester? Pois sí, a verdade é que sí, é que é unha cidade bonita, a xente moi agradable, así que moi ben. Deixamos aquí e vémonos despois. Vale, nos vemos no traballo. Hasta logo. ¡Tachan! Chegamos a Tasca. Se queredes, podemos pasar dentro. Pois chamas a la Tasca porque servimos comida española. E que tipo de cliente hai? Maior parte xente inglesa, claro. Porque os españois que veñen aquí están acostumbrados a tomar comida española lá, é o último que queren, ¿no? Pero bueno, tamén temos clientes españois que están vivindo aquí por moito tempo e botan de menos a comida española, entonces tamén veñen. Imos ver máis por ali, a ver que hai. Sí, esta é a planta de arriba. O máis raro é que cobran polas aceitunas e o pan. Algo que en España non é típico, en Galicia. As aceitunas primeiro, aquí se cobran, sí. E canto custa? Pues mira, as aceitunas son £2,75. 3 euros e pico. Sí, por aí. Estás contenta, entón? Estou moi contenta, ademais que aquí respiras un ambiente moi familiar, hai españois, pero tamén hai xente inglesa ou xente de outros países. Eu creo que temos un ambiente moi hogareño, sí. E xa non esperas traballar do teu de psicóloga, entón? Home, non. Esta é unha transición, poder aprender inglés, e espero que nun futuro pois esta experiencia axúdame tanto personalmente como co idioma ahora a encontrar un traballo mellor. Bueno, pois foi un placer coñecerte. Bueno, pois igualmente. Moitas gracias. Adiós. A moza de Marcos veu cun contrato de traballo a Manchester hai case un ano. Uns meses máis tarde, el seguiuna para rematar a súa tese de doutoramento. Hola, Marcos. Hola, benvidos á Universidade Metropolitana de Manchester. Son Marcos de Brens, en C. Bueno,
de Cee máis de Porriño, todo hai que dicilo, miña nai de Cee e meu pai de Porriño. Levo 6 meses aquí en Manchester, son químico e estou completando a miña tese doutoral na Universidade Metropolitana de Manchester. E, bueno, agora vos vou presentar o meu profesor, chamase Robin Singh, e, bueno, é que me brindou a oportunidade de poder facer aquí a estadía esta de 3 meses. Hi, Robin. Hello. Nice to meet you. My pleasure. How is he as a student? Oh, excellent. We're very pleased to have Marcos here. He's doing work that will actually support his PhD that he's currently doing at the University of Corona. En que consiste a túa tese, entón? A tese que comecei na Universidade da Coruña é sobre tratamento de residuos orgánicos, tanto no ámbito doméstico como na granxa. De feito, fixemos un proxecto nunha granxa de porcos para compostar os urros e tal. E que tes aí? Que pon aquí? Bueno, pois mira, a bata é da Universidade da Coruña. Espero que non me vese ningún profesor, porque en teoría non podo sacalas ali. E bueno, como podedes comprobar, aquí temos tamén outro logo que como todo bo coruñés debe ter. O escudo deportivo, sí. Todos os equipos galegos os leo no corazón. Estamos ahora mismo no MOSI, que é o Museo da Ciencia e da Industria de Manchester, e é o museo máis visitado da cidade. Mira, esta xente... É un grupo de coruñeses, entón? Sodes da Coruña, entón? Somos. E que facedes aquí? Pois somos unha escola de inglés da Coruña, estamos de viaxe de estudos en Inglaterra con un grupo de 37 cativos. Estamos 3 semanas estudando inglés, os nenos están residindo con familias inglesas nunha cidade a media hora de Manchester. E hoxe estamos de visita no Museo de Ciencia. E gustoulle esas rapaces? Están pasando moi ben e aprendendo que é do que se trata. Bueno, pois que teñades moi bo día. Moitas gracias. O mundo é un pañuelo. Sí, o... Chao. Pois despois deste bonito encontro coruñés, vamos a ver se encontramos a miña moza que quedei aquí con ela. Como se chama a tua moza? Ah, pois mira, está aí, chamase Alessandra. Hola, esta é Mónica, de Galegos no Mundo. Encantada. Imos logo ver o museo? Vale. Estamos na parte dedicada á revolución textil. Manchester, durante a revolución industrial, dedicouse principalmente ao comercio de algodón e de lá. Ti onde és? Eu son de Muxía. Bueno, entón isto non terá moito que envexar a Camariñas, ou Non, non. É que, de feito, as palelleiras de Camariñas fan o encaixe máis bonito do mundo. Xa lle gustaría aos ingleses. E ti que viñeches aquí por aí? No, ven el por min. Eu cheguei aquí fai 10 meses. Estive 9 meses traballando nun instituto de auxiliar de conversación de español e agora rematei o contrato e estou buscando traballo. Esta parte a que está dedicada? Pois este edificio está dedicado á potencia, é dicir, aos motores. Aquí podemos ver motores de todo tipo, desde os máis primitivos, que estaban impulsados por auga, hasta os máis modernos, que creo que incluso hai un reactor dun avión por aí. Podedes ver tamén que tamén hai unha parte moi amplia dedicada aos trens, porque na revolución industrial o ferrocarril xoga un papel importante, máximo nesta cidade. Seguimos no museo. Pois sí, é que é enorme, é máis grande que a catedral. Pero bueno, a verdade é que trouxémosvos a ver os pabellóns máis vistosos. Aquí podemos ver os avións, helicópteros, hai coches vellos, bicicletas, vamos, de todo. E bueno, aparte tamén, non sei se sabedes, pero un dos avións dos Concorde, pois está agora situado no aeroporto de Manchester, xa non funciona, non está en funcionamento, pero ali o teñen guardado. Que bo tempo fai en Manchester sempre, xa o podedes ver. Así que, como parece que non vai escampar, vamos indo para a zona onde vivimos e xa seguimos ali. Agora estamos na Curry Mile. Era o barrio onde vivíamos ata fai 2 semanas. O que máis me chamou a atención de aquí foron as tendas. Mirade que xoias e que vestidos. De onde son? Estas son de Bangladesh. Aquí é un barrio moi multicultural, xa que hai xente da India, de Pakistán, de Arabia. Entramos un día a preguntar, soen costar 350, 400 libras. Facíades vida aquí? Sí, íbamos a un supermercado árabe donde encontrábamos produtos que nun supermercado inglés non encontrábamos. Verduras para facer o caldo, fariña para facer empanada.
xa podedes escoitar que a música ambiente pois é a típica música dos musulmáns. É moi curioso porque o fin de semana ven sendo a mesma música pero con estilo música disco. É moi simpático. É moi caro o que? No, está bastante ben de precio. Por exemplo, as verduras, esa que se chama sac, pois é a que usamos nós para facer o caldo. É algo parecido a berzas, non sabemos exactamente o que é, pero é parecido. É por 99 peniques tes 3 manoxos desto. Será €1,50? €1,25. E xa temos verdura para facer de comer. E agora vamos a comprar a fariña, vamos a facer algo típico galego, empanada. Aquí está. Empanada de pan de millo. De pan de millo. Esta é a fariña de millo que se soe usar. Pois tanto falar de comer entroume fame. Pois vamos comer entón. Vamos a casa. Este é a nosa casiña. É un apartamento, estamos nun barrio de Manchester. É a miña cuarta casa xa. Por que? Bueno, a primeira estaba embargada. A segunda tiña unhas ratas así. E na terceira estiven 6 meses, era unha habitación solo, moi pouco espacio, así que cambiámonos para aquí. Así que vamos a comer algo quentiño con este día que fai falta. Marcos, con que facilidade cambias de camiseta? Bueno, a mí gustame todos os equipos galegos. Aparte, sendo meu pai de Porriño, como para non ser algo do Celta, vamos. Para compensar. Efectivamente. Mira, eu creo que con esta comida que tedes aquí levase moito mellor a emigración ou non? Bueno, a emigración é dura, pero a verdade é que con estas cousas, pois si estamos máis cerca da casiña. Non como antes, pois, por exemplo, meus pais estudaron en Suiza. Pois a verdade é que antes sí que era moito máis duro. E de que empanada, cambiando de tema para un tema máis lixeirinho? Pois a empanada é de pan de millo e é de souviñas. E onde sacaches as xouvas? As xouvas son de lata. Son de lata, pero xa probaredes, está fabulosa. Bueno, isto? Pois esta é unha sorpresiña que nos dou unha tía miña que temos aquí en Londres. En Londres teño dúas tías. É unha chamase Manola, a outra Carmen, mandolle un bico enorme tamén dende aquí. Pois fomos a visitar fai pouco e dounos unha botella de albariño, pois vamos, como para estar na casa. E aproveitámosse e hoxe vamos a brindar con ela, como non, porque aquí estamos entre galegos. Bueno, pois foi un placer coñecervos. Vamos brindar por quen que irades. Moi ben, pois brindamos. Gracias, bueno, eu pola miña parte vou brindar por toda a miña familia e por os meus amigos. Estamos ben, Sí. Moi ben, veña, vémonos, chao. Fátima Rodríguez é licenciada en Dereito e tamén fixo produción audiovisual. Leva 8 meses aquí estudando inglés mentres busca traballo e xa lle deu tempo a coñecelo Manchester máis alternativo. Hola, Fátima. Hola, que tal? Son Fátima, son de Negreira, levo 8 meses aquí en Manchester e son abogada. Pois eu vin sobre todo para aprender inglés, para mellorar, para ter un nivel fluido de inglés. Así levo 8 meses e, bueno, ahora xa me vou defendendo. E onde estamos? Pois mira, estamos ahora na plaza do Concello de Manchester. Esta é a casa do Concello, a plaza esta é Albert Square. Está construído no século XIX, pero ten un estilo gótico do século XIII, gótico e victoriano. E, bueno, este concello é un dos máis bonitos e dos máis significativos de Reino Unido. Como está o tema do transporte aquí en Manchester? Pois mira, aquí non hai metro, aquí sobre todo hai buses, está o tranvía, que é o máis parecido ao metro. E canto custa? O tranvía caro, a mí costoume 4 libras un viaxe, nada, 3 ou 4 estacións, moi pouquinho, moi caro, sí. Mira, estamos en Piccadilly Gardens. Nesta fonte solen xogar os nenos, sempre salen os xorros, de repente mollonse todos, é moi divertido. Hai moitísima inmigración de moitos países, ven moita xente a estudiar, por exemplo, a universidade, mas ven xente a traballar aquí, porque, bueno, din que Manchester é un sitio que non é moi caro para vivir e podes facer cartos. E ti tes traballo aquí? No, eu vim a estudiar inglés, ahora mismo non teño traballo, estuve traballando en marketing, pero, bueno, estou buscando a traballo de oficina. Porque ti és abogada? Sí, sí. Tes oportunidade de exercer aquí? En principio sí, pero, bueno, non como abogada, sería como paralegal ou así.
Bueno, ahora vamos a entrar na zona de Northern Quarter, xusto aquí ao lado de Piccadilly. Esta é a zona máis alternativa de Manchester, tanto en canto arte, música, roupa vintage, todo tipo de mistura. Bueno, podemos encontrar varias mostras de arte pola calle. Temos moitos grafitis, son moi comuns aquí. E temos esta escultura que ven sendo un instrumento musical indeterminado, indefinido. Pero se nos fixamos, pois vemos a forma un pouco dun saxo e tal. O que quere representar é a cultura de jam session, de jazz. E aquí temos un centro comercial alternativo con moitas tendas independentes. E que pon ali? Ali pon que Dios creou Manchester no 6º día. Sí. Bueno, aquí empezamos, están sonando ahora mismo os Oasis, que é un dos grupos máis famosos que saíron de Manchester. Ti ves mercar aquí? Sí, veño, bueno, non veño habitualmente, suelo ir máis ao Primark e tal, pero para eventos, como se suelen facer bastantes festas de disfraces, este é o mellor sitio, sin dúbida, porque tes aquí que si hippie, que si alternativo, que si vintage, que si gótico, o sea, que si indefinido, porque aquí tes de todo, o sea, este é o paraíso da roupa rara, vamos. Aquí onde aburrirse non hai, non? No, o sea, aquí o que se aburre porque quere, vamos. Welcome to Affleck's Palace. Pois seguimos aquí en pleno corazón de Northern Quarter. Esta é, digamos, a zona máis atractiva de Manchester para os estudios de cine de Hollywood. Por exemplo, na película de Capitán América fixeron aquí unha localización. Bueno, ahora vamos a ir a outro lado da cidade. Vamos para... Dirixímonos a Curry Mile. Estamos pasando agora por Oxford Road. É unha calle moi longa onde están as universidades. Hai dúas universidades aquí, hai moitísimos estudiantes. E a Curry Mile, que como se traduce? Pois a milla do curry, non? Da comida pois india, palestina, pakistaní. Ranjate non da pea, vich tala de, machhiyan pirdiyan, naal salade. Fer ki hoya? Machhi ne par liya much dawal. Har gange ji, har gange. Ranja ho gaya haal behal. Har gange ji, har gange. Chhad de, ni chhad de, ni chhad de, ni chhad de. Pues nada, vamos aquí a este restaurante que é palestino. Quedei aquí con uns amigos porque solemos vir aquí moitísimas veces. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ele ven, ela e Ana, ven é de aquí, conocémonos facendo como intercambios de idiomas e tal, e Ana pois é murciana, tamén outra española aquí en Manchester. Que se come aquí, entonces? Pois aquí comese sobre todo carne, o sea, eu cando teño ganas de un churrasco veño aquí, porque é un sitio que mellor se come carne. Tes kebabs, tes distintas variantes de comida con carne. Estás comparando churrasco con kebab? Mira que hai moito churrasco adicto mirando. Vamos a ver, é que se aquí non hai churrascarías, pois hai que apañarse con algo, hai que buscar algo que se aparezca. Así que ese é o churrasco de Manchester. Sí. Que leva, a ver? Pois mira, este polo, este tenreiro, e bueno, aquí o pimento non é de padrón, pero podelo imaginar. Esta salsa de aquí, cuidadiño con ela, porque é moi picante, eu nunca toco porque é demasiado. Bueno, pois que vos aproveite. Moitas gracias. Bueno, pois agora para rematar a noite vamos ir aquí a ver un concerto de jazz en vivo para que vexades que non só de pop vive Manchester. Bueno, e aproveito ahora que estamos no descanso do grupo para saludar a miña familia de Negreira, en especial a meu irmán Ramón,
e a todos os meus amigos. Un bico grande. Chao. Chao. Welcome to Kurumai Galista Potato. Hasta la vista. Galegos no mundo. She's counting nowhere. She's counting. We are Manchester. You say galegos? No mundo. Yo, Young Winds Fusion. You Manaloos. Galegos no mundo. Welcome to Manchester, boys and girls.